A Cañiza amencía así tinguida de branco, un dos puntos onde máis callou a Nacional 120. Se as máquinas quitaneves non pararon en toda a mañá para normalizar a situación, malia que houbo quen non puido acceder por estradas secundarias, por exemplo, o polígono de Rabadil. E como granizou, queda con esta capiña de hielo, mentre non paso quitanieves e lle boten sal, pois non podemos subir. Camións, pas excavadoras, toda a axuda é pouca nunha xornada moi complicada. Si, son varias casas, algunha xente ten un todoterreo e xa baixou abaixo ao pobo. Hai quen tivo problemas para chegar ao traballo, tiña medo de quedar atrapada na neve. Aí me dá miedo subir, entonces lo voy a dejar aquí por precaución e subo caminando. Agentes de tráfico puxeron un control, na 52 non poden circular camións de máis de 7.500 kilos. Todos teñen que quedar retidos na área de descanso. Lleva 15 días fuera de casa, si no encuentro ruta alternativa, pues aquí. Vengo de Porriño y me voy a Tarancón. Na comarca do Deza tamén viron a neve hoxe en lugares como Dozón. Esta zona hai bastante neve.